Agua sana, el gesto más sencillo para empezar a cuidarse. A mí me la recomendó el pediatra cuando... Empezamos, rematado, como sempre, o Consello Ordinario da Xunta de Galicia, paso a darlles conta dos asuntos máis importantes tratados e acordados. Hoxe, lóxicamente, gustaríame empezar expresando o meu pesar, creo que falo en nome da maioría do pobo galego, polo falecemento coñecido esta mañá do Papa. Creo que con independencia das creencias religiosas de cada un, pois supoñía unha figura de talla mundial, unha figura que votaremos de menos e que deixa, insisto, creo que un gran pesar na inmensa maioría da sociedade galega. Lamento moitísimo, máis que por motivo de saúde non pudera ter acudido a Santiago descanse en paz e manifestar o pesar, por suposto, do Goberno da Xunta de Galicia, insisto, creo que da maioría dos galegos. Empezamos cos asuntos ordinarios deste Consello. O primeiro, un acordo trascendental para a vida diaria de moitas persoas que se toma cada ano e que, insisto, un acordo que suscita moita atención, que non é ni máis ni menos que a proposta de días festivos para o vindeiro ano, para o ano 2026. Ose, dimoslle o visto e prace o calendario laboral para 2026, eso en realidade o que supón determinados festivos, que fixa como festivos propios de Galicia para o ano que ven o día de San Xosé, 19 de marzo, o día de San Xoán, 24 de xuño, e o día de Galicia, o 25 de xullo. Recordarlles que a normativa estatal establece 14 festivos anuais, 2 elexidos por cada concello, 9 que son de carácter obligatorio e que non poden ser sustituídos salvo que caigan en domingo, son o 1 de xaneiro, Venres Santo, 1 de maio, 15 de agosto, 12 de outubro, 1 de novembro e, en decembro, o 6, o 8 e o 25. Ben, pois no ano 2026, o 1 de novembro, o Día de Todos os Santos, e o 6 de decembro caen en domingo. E, polo tanto, a Xunta de Galicia propón sustituílos polo día de San Xosé, 19 de marzo, e polo día de San Xoán, o 24 de xuño, tendo en conta que o Día das Letras Galegas recae en domingo. Despois hai outros 3 festivos nacionais, que aí hai opción de cambiarlos por outras datas, se a Comunidade Autónoma o decide, e o 6 de xaneiro decidimos que siga sendo festivo no 26, o Xoves Santo decidimos tamén que siga sendo festivo no 26, e despois hai unha opción, a terceira, que concede a normativa estatal entre o 25 de xullo ou o 19 de marzo. Nos mantemos o 25 de xullo e, polas condicións anteriores, incluímos o 19 de marzo. Por lo tanto, a proposta, como digo, sería 19 de marzo, 24 de xuño e 25 de xullo. Agora, despois deste acordo con o Consello da Xunta de Galicia, daremos traslado o Consello de Galego de Relacións Laborais e, se, como se supón, non hai problemas, o Consello daralle a aprobación, o visto bo definitivo. Pero esta é a nosa proposta que, en teoría, é de esperar que se convirta en definitiva. Esos serán os festivos para o ano 2026. Cambio de acordo, a proposta da Consellería de Facenda, dentro da estrategia de ir conseguindo pouco a pouco que Galicia sexa cada vez unha sociedade máis digitalizada, e se é máis digitalizada hai que garantir a seguridade dos datos, e dentro de un programa que estamos levando a cabo con Cataluña e coa Comunidade Valenciana, chamase Proxecto Retech, son casi 60 millóns de euros, 58 millóns de euros. Este programa que busca seguir afondando en todo o que son solucións de ciberseguridade, nas áreas de ciencias de saúde, na mobilidade ou na industria, dentro deste programa Galicia está liderando os proxectos que están vencellados dentro da industria, coa industria da automoción e dentro da automoción co transporte intelixente. Hai 2 acordos. Tomamos hoxe. Primeiro, habilitar unha rede de laboratorios. En Galicia serían 4, o Instituto Tecnolóxico de Galicia, o Instituto Tecnolóxico de Galicia, creará un laboratorio para probar a ciberseguridade de vehículos aéreos non tripulados, a Universidade de Vigo unhas instalacións centradas na tecnoloxía 5G e 6G, o Centro de Automoción, o CETAC, un laboratorio para validar vehículos autónomos, e Gradian, un espazo para a ciberseguridade na automoción e na industria. Pois ben, o primeiro acordo, que se creen estes
dentro deste proxecto estes 4 laboratorios, e habería un quinto laboratorio, ou se demos o visto de prace a crearlo tamén, que ademais poñeríase en marcha dende a Xunta de Galicia antes do verán e que o que faría é coordinar toda esta rede, coordinar os outros 4. A previsión é que se acabe instalando no futuro Centro de Excelencia en Ciberseguridade que estamos construindo en Ourense, que estará rematado o ano que ven, mentras estará instalado provisionalmente na Cidade da Cultura. A previsión é que estea pois ao redor deste veranza e, xa digo, este laboratorio terá como misión coordinar os outros 4 e tamén facer validacións de ciberseguridade de produtos e servizos que se propoñan e formar a profesionais en seguridade digital. Cambio de acordo de Consellería, proposta da Consellería de Cultura, os acordamos convocar 6 bolsas de formación para ensinar galego en universidades de España, Portugal, Brasil e Croacia. Son 300.000 euros para que poida haber os chamados a figura do lectorado, os lectores de galego, que son nativos galegos que dan apoio ás clases que se dan en idioma galego pois nos países de destino, nas universidades ás que me acabo de referir, e, polo tanto, dan apoio ás clases e tamén fan un labor de promoción da cultura de Galicia. Para iso, convocamos estas 6 bolsas de formación por valor de 300.000 euros. Van estar nas universidades na Autónoma de Barcelona, na Universitat de Barcelona, na de Granada, na Universidade do Algarve, na Universidade do Estado de Río de Janeiro e na Universidade de Zadru, en Croacia. Cambio de acordo de Consellería. Consellería de Medio Ambiente, hoxe acordamos a distribución das axudas convocadas no seu día, unhas axudas pioneiras, para colaborar cos concellos que queiran crear ou mellorar os espazos verdes dos que dispoñen. Ao final foron 42 axudas, ou un importe de algo máis de 2 millóns de euros, e beneficiados 35 concellos galegos. A maioría están en Coruña e Ourense, 11 cada unha das provincias, 11 concellos cada unha das provincias destas dúas provincias, Coruña e Ourense, despois 7 en Pontevedra e 6 en Lugo. Para que tipo de proxectos? Pois case a metade das axudas, 19, son para paliar o chamado efecto illa de calor, é dicir, plantar árboles, instalar fontes, todo o que permita mitigar as temperaturas en zonas concretas das cidades. Despois, 15 axudas para mellorar espazos verdes, sendas, parques públicos e 8 para impulsar a biodiversidade urbana a través de novas fórmulas, por exemplo, os xardíns verticais, cubertas verdes nos edificios, e serían as outras 8. Unha moi boa acollida, 126 solicitudes, e, polo tanto, o ano que ven intentaremos aumentar esta cantidade para poder chegar a máis concellos nunha iniciativa que creo que é moi positiva. Consellería do Mar, cambio de acordo, dentro da posición de referente mundial que ocupa Galicia na cría do mesilón, hai anos que a Xunta está a apostar pola investigación e innovación para resolver todos os problemas que ten a cría do mesilón, centradas basicamente en todo o que ten que ver coa semente, a mesilla, que saben que en épocas pasadas foi un tema ata controvertido. Hai que garantir que o aproveitamento da mesilla non supoña un impacto ecolóxico máis alá do razoable e que, ao mesmo tempo, haxa a disponibilidade suficiente para poder garantir a cría do mesilón. Por lo tanto, no ano 2023 pusemos en marcha un proxecto que chamaba Apromex, 1,2 millóns de euros, que tiña 3 obxectivos: analizar as poboacións de mesilla, avaliar novos sistemas para captala e compartir todos os avances para actuar de xeito coordinado. Pois hoxe damos un paso máis neste proxecto e aprobamos a posta en marcha dun visor web que vai permitir facer un seguimento semanal da situación das larvas de mesilón en Galicia. Este visor, que será un visor aberto a disposición de todo o mundo, estará xestionado dende o Centro Tecnolóxico do Mar, CETMAR, e haberá paneles interactivos con datos para a disposición, un sistema aberto, pero, sobre todo, dos creadores de mesilón. Cambio, sigo o sector primario, pero o cambio de Consellería de Medio Rural, hoxe aprobamos un novo acordo para seguir colaborando cos concellos na prevención e loita contra incendios. Dentro do convenio singular que temos coa Diputación de Ourense, que, sen dúbida, é a que máis está colaborando coa Xunta de Galicia e cos concellos desta provincia para dotar de medios os entidades locais na prevención e loita contra incendios, hoxe
aprobamos que a cesión dende a Xunta de Galicia de 4 máquinas hidrostáticas polivalentes a 4 mancomunidades, as do Ribeiro, a Mancomunidade do Ribeiro, a de Verín, a do Carbaíño e a Mancomunidade de Terras de Celanova. É un investimento de 1,3 millóns de euros, o que supón esta cesión, o valor das máquinas, que van poder facer traballos preventivos de roza, limpeza de calzadas e labores de extinción. Outro acordo, a proposta da Consellería de Medio Rural, nos permite seguir avanzando na concreción dunha nova figura que está tendo moito éxito e pode ter moito futuro na ordenación do rural galego. Estou falando dos polígonos agroforestais. Acordamos sacar a concorrencia competitiva as parcelas que van integrar o futuro polígono agroforestal de Cualedro, na provincia de Ourense. Por tanto, os interesados en alugar ou mercar unha parcela deste polígono poderán presentar, a partir deste acordo, os seus proxectos e estamos falando de un polígono forestal que permitirá mobilizar 64 hectáreas de terreo de xeito ordenado en 72 parcelas. A actividade principal que se propón, e, polo tanto, aí terá que haber as propostas dos que queiran optar, será a gandaría en extensivo e, secundariamente, o cultivo agrícola e a plantación de árbores frutais. En total, agora mesmo estáse tramitando 34 polígonos agroforestais que están en distintas fases de execución no conxunto de Galicia. Un acordo relacionado co rural, aínda que a proposta da Consellería de Emprego, é o que nos levou a resolver a convocatoria do chamado APROL Rural, que é un instrumento da Xunta de Galicia para colaborar cos concellos tamén na contratación de persoal destinado á prevención e loita contra os lumes forestais. Dende que se convocaron esta figura do APROL Rural, estas axudas, a Xunta de Galicia destinou 43 millóns de euros, hubo máis de 3.000 persoas contratadas e hoxe acordamos destinar 14,2 millóns de euros para contratar 840 persoas que estaban en paro en preto de 300 entidades locais de Galicia entre concellos e mancomunidades. Estas persoas realizarán tarefas de limpieza de monte, rozas, vixiancia ou tratamento de silvicultura para prevenir lumes forestais e estarán contratados a xornada completa durante un prazo de 9 meses e recibirán, cando sexa necesario, a formación necesaria para facer este traballo. Cambio de consellería e de área, a proposta da Consellería de Vivenda, dentro da colaboración que demandamos, estamos obtendo en Serado, teño recoñecido varias veces a todos os concellos, para poder poñer terreos a disposición dos promotores, a Xunta de Galicia, cando actúe como promotora, para poder construir vivenda con algún tipo de protección, queremos seguir reforzando esta colaboración con concellos e, se é posible, con diputacións, e o que acordamos foi a creación dunha plataforma web que estará disponible como moi tarde a principios do ano que ven e que vai permitir que calquera cidadán poida consultar dun xeito sinxelo e directo e claro, e intuitivo, que parcelas están disponibles en cada concello para construir vivenda protegida. Isto, lóxicamente, aparte de particulares que quieran acollerse a algún tipo de axuda para facer unha promoción individual, está dirixida sobre todo a cooperativas e a promotores que queiran executar vivenda con algún tipo de réximen de protección. E, por lo tanto, é un instrumento máis para facilitar, clarificar e axilizar a construción de vivendas. Xa digo, acordamos hoxe crear esta plataforma e estará disponible a principios do ano que ven. E outro acordo en materia de vivenda foi o que nos leva a destinar este ano 9,5 millóns de euros de axudas para que promotores públicos ou privados construan vivendas protegidas tanto en venda como en alugueiro. Son dúas liñas dentro dos 9,5 millóns de euros. 4,5 millóns van a achegas para ampliar a oferta de vivendas protegidas de nova construción ou rehabilitadas. Allá haberá unha axuda os que queiran promovelas para despois destinalas a compravenda con réximen de protección, unha axuda ata 10.000 euros por vivenda. Despois haberá 4,9 para vivendas que se destinen ao alugueiro con algún tipo de réximen de protección, o alugueiro durante polo menos 20 anos. E aí poderán recibir ata 50.000 euros de axuda por inmoble.
E outro acordo, a proposta da Consellería de Vivenda e Infraestructuras, na cambio de acordo, na súa área de infraestructuras, é o que nos leva a destinar hoxe 13 millóns de euros para as tarefas de inspección e conservación das chamadas obras de paso que existen nas estradas autonómicas. Obras de paso, estou falando de pontes, viadutos, pasarelas, pasos inferiores, pasos peonís, que, lóxicamente, deben ser conservadas e tamén deben ser inspeccionadas, sobre todo cando estamos falando de viadutos e de pontes polos que hai tráfico, para asegurar que en todo momento non exista ninguna anomalía e, se hai, reparala para garantir a seguridade viaria. 4,8 millóns de euros irán para realizar inspeccións con drons, controis subacuáticos, sondaxes, e os outros 8,3 millóns de euros para garantir a conservación destas infraestructuras, pois sustituindo barreras cando sexa necesario, limpeza de paramentos ou selar as fisuras ou as gretas que poidera haber. Cambio de acordo, a proposta da Consellería de Política Social e de Área, acordamos hoxe renovar o convenio que a Xunta de Galicia ten cos concellos da Coruña e de Ferrol para mantemento das casas de acollida que existen en ambas cidades, titularidade de dos concellos. Son 150.000 euros para cada unha das casas de acollida, 300.000 en total, e son dúas casas de acollida que atenden cada unha a máis dun 100 de víctimas e os seus fillos e fillas cada ano. Por tanto, seguimos con esta colaboración cos concellos e institucións que manteñen casas de acollida para víctimas de violencia machista. Cambio de acordo de área, a proposta da Consellería de Educación, hoxe acordamos, dentro da aposta que temos do Plan Galego de Investigación e Innovación, de 1.300 millóns de euros ata o ano 2027, que foi presentado aquí hai uns cantos consellos, hai varias liñas, recordarán que dixemos que a partir de ahora o que habería era un deslose, convocatorias, ata agotar esa cantidade total. Unha das liñas son 52 millóns de euros para garantir a transferencia do coñecemento dos centros de investigación ata as empresas e a sociedade en xeral que lle poda dar unha vertiente económica. Pois dentro desa liña de 52 millóns, hoxe o que acordamos foi convocar axudas, apoios dirixidos directamente e especificamente aos centros tecnolóxicos de Galicia para que poidan facer a transferencia de coñecemento que estimen oportuno coas descubrimentos, cos resultados das súas investigacións. Van ser 6,2 millóns de euros e se dirixirán os 9 centros tecnolóxicos que existen en Galicia. Poderán adicalos a contratación de investigadores, a formación do seu persoal, a adquisición de material, todo el orientado despois a facer esa transferencia de coñecemento do resultado das súas investigacións. Volvo á área de política social, un acordo que tomamos hoxe que é incrementar a partir do vindeiro 1 de maio as axudas que perciben mensualmente as familias acolledoras en Galicia. Galicia é a segunda comunidade a día de hoxe con mellores ratios de acollemento familiar no sistema de protección. Saben que temos apostado e queremos seguir apostando polo sistema onde os menores poidan estar, se pode ser, acollidos por unha familia e, senón, en centros específicos da Xunta de Galicia fuxindo dos grandes macrocentros. A día de hoxe, máis do 60% dos nenos e adolescentes que están en acollemento familiar ou están nunha familia e menos do 40% están nun centro titularidade da Xunta de Galicia. Por tanto, queremos seguir incentivando o acollemento en familias e hoxe o que acordamos foi aumentar en 75 euros ao mes a achega ás familias que acollen nenos entre 3 e 18 anos, que agora pasarán a percibir 425 euros ao mes, que se engade os aumentos que fomos experimentando necesarios, dende logo, nos últimos tempos. Por darles un dato, nos últimos 2 anos, estas familias que acollen a menores entre 3 e 18 anos viron como aumentaban as súas achegas nun 52%. Agora, con este novo incremento que os acordamos. E tamén acordamos incrementar ata os 425 euros mensuais as axudas que perciben as familias que acollen a nenos entre 1 e 3 anos e mantemos en 600 euros as achegas para familias que acollen a nenos menores dun ano. Xa digo, con esta intención de promocionar e favorecer o acollemento familiar.
Penúltimo acordo en materia de sanidade. Hoxe o Consello da Xunta de Galicia coñeceu un balance dos resultados das cifras da campaña de vacinación da gripe. Os datos avalan o éxito das medidas de prevención. O informe que hoxe coñeceu o Consello da Xunta de Galicia sinala que o 66% dos nenos galegos entre 6 meses e 5 anos foron vacinados contra a gripe. Isto supón un incremento de 10 puntos respecto aos datos do ano 2023. Lóxicamente, hai varios factores que explican esta maior concienciación das familias a hora de vacinar os seus fillos. Lóxicamente, a introdución da vacina intranasal, que evita os pinchazos para rapaces entre 2 a 5 anos, seguro que está detrás destas boas cifras, e tamén o reforzo na información ás familias mediante notificaciones intensivas a través de SMS. Isto respecto á poboación infantil. En canto á poboación adulta, 7 de cada 10 maiores de 65 anos foron inmunizados fronte á gripe. É a taxa que, ademais, esta taxa supera o 80% no caso dos maiores de 80 anos, por lo tanto, a poboación de maior risco. Por darles algún dato máis de 800.000 galegos vacináronse fronte á gripe nesta campaña, e a cobertura foi do 54% nos sanitarios e dun 40% nas mulleres embarazadas. E, se queren datos da COVID, tamén a taxa de vacinación chegou ao 60% entre os maiores de 65 anos. Decía, que quedan 2 acordos máis en materia de sanidade. O penúltimo, ahora sí, coñecer como está agora mesmo a licitación desa cantidad de 30 millóns de euros que acordamos nun Consello de finais do ano pasado, do ano 2024, para adquirir todo o equipamento necesario para poñer en marcha o novo Montecelo, o hospital cuxa construción está rematando en Pontevedra. Eran 30 millóns ese acordo global, pois a día de hoxe hai 4 expedientes de 11,5 millóns de euros que están en un avanzado estado de desenvolvemento. 5 millóns para a compra de ecógrafos, xa está licitado, 2,2 o suministro de sistemas de monitorización de pacientes, xa está adxudicado o equipamento para a central de esterilización, 2,3 millóns de euros, e está a piques de adxudicarse a compra de equipamento de material en suspensión, 1,8 millóns de euros. E, ahora, xa último acordo que explicará o Consello de Sanidade, asunto que consolida a atención primaria, a atención directa, aquela que primeiro reciben os doentes en Galicia. Hoxe aprobamos o primeiro plan de cirurxía menor en atención primaria do Servicio Galego de Saúde. Para que? Pois para que se poidan facer operacións sinxelas nos centros de saúde e empezar, ademais, canto antes. Cal é o obxectivo? Pois evitar desplazamentos e hospitalizacións, operacións sinxelas que se poden facer nos propios centros de saúde, cirurxías de curta duración e con anestesia local. Os primeiros centros van ser o da Virxe da Peregrina en Pontevedra e o Centro Integral de Saúde en Lugo. Xa digo, isto farase de xeito inmediato antes do verán e logo iránse ampliando, incorporando os restantes centros de saúde ata chegar á súa totalidade no ano 2029. Pero para darles máis detalles, dou a palabra ao Consello de Sanidade. Bueno, bo día. Como ben de referir o presidente, o Consello da Xunta aprobou hoxe o Plan Galego de Cirurxía Menor en Atención Primaria anos 2025-2029, unha iniciativa destinada a reforzar a capacidade de resolver os problemas de saúde deste primeiro nivel asistencial da sanidade pública galega. Trátase dunha planificación completa que recolle os procedementos, o equipamento e a formación dos profesionais necesarios para realizar determinadas operacións cirúrxicas sinxelas directamente neses centros de saúde, evitando así a derivación dos pacientes aos centros hospitalarios. Con eses procedementos, con ese equipamento e con esa formación específica dos profesionais, poderemos atender con plenas garantías patoloxías como forúnculos, verrugas, quistes epidérmicos ou feridas abertas que non presentan complicaciones. Estamos a falar en todos os casos de procedimento cirúrxicos sinxelos e de corta duración para pacientes maiores de 16 anos, baixo anestesia local
e que poden realizarse nos centros de saúde sin complicaciones esperables, polo tanto, con a máxima seguridade. Este plan enmárcase na aposta da Consellería de Sanidade pola atención primaria como eixe vertebrador do sistema sanitario, unha aposta que nos leva a reforzar o carácter finalista e resolutivo de atención primaria. Procuramos, ademais, incrementar a motivación dos profesionais, reforzando a súa relación cos pacientes, aumentando a súa capacidade de actuación e diversificando a súa práctica diaria. Nese contexto, poñemos en marcha o plan de cirurxía menor en atención primaria con fin de normalizar, homoxeneizar e fomentar as prácticas de cirurxía menor en estes centros de saúde. O plan xurde con 3 obxectivos moi concretos. En primeiro lugar, facilitar o acceso dos pacientes a intervenciones cirúrxicas menores. A realizar esas operacións nos centros de saúde podemos responder con máis axilidade ao tempo que reducimos as listas de espera da atención hospitalaria e garantimos a equidade asistencial en toda a comunidade. Entendemos que se trata dunha iniciativa especialmente beneficiosa para a poboación do rural, na medida en que evitamos desplazamentos innecesarios aos centros hospitalarios. En segundo lugar, queremos unificar os procedementos a través dun protocolo normalizado de traballo que garanta que as cirurxías menores e a atención primaria seguen as mesmas prácticas nas 7 áreas sanitarias de Galicia. A este respecto, é importante sinalar que ese protocolo aposta por establecer pautas moi claras e consensuadas entre os profesionais para blindar a seguridade e a eficacia dos procedimentos de forma homoxénea. En terceiro lugar, ese plan de cirurxía menor en atención primaria responde ao obxectivo de aumentar a eficiencia na xestión dos recursos sanitarios, nesa liña que antes comentaba de procurar aproveitar ao máximo todo o potencial asistencial da atención primaria, tendo en conta, ademais, que se trata de patoloxías moi frecuentes que poden evitar moitas derivacións aos hospitais. Para a súa elaboración, a Consellería de Sanidade contou coa colaboración dun grupo de traballo multidisciplinar composto por profesionales de atención primaria, médicos e enfermeiras e atención hospitalaria, patólogos, ciruxanos xerais, dermatólogos e hematólogos. Froito dese traballo, o plan identifica o conxunto específico de patoloxías que poden ser tratadas dunha maneira eficaz e segura nos centros de saúde e que se clasifican en 5 grandes grupos. Infeccións da pel, como verrugas, papilomas ou forúnculos, afeccións das uñas, como uñeiros e paroniquias ou panadizo, lesións traumáticas, como feridas cutáneas, feridas abertas sin complicacións ou hematomas subungueais, reaccións a corpos extraños, como granuloma por corpo extraño e quistes benignos da pel. A partir de aí, o plan establece unhas liñas de acción para acadar os objetivos marcados, contando con un orzamento de máis de 1,7 millóns de euros. A estandarización de procesos, desenvolvendo guías de práctica clínica específicas para cada procedimento de cirurxía menor, co fin de que se aplique de forma homoxénea en toda a comunidade. A incorporación de novo equipamento punteiro para realizar as intervencións de cirurxía menor de xeito seguro e eficaz. En concreto, o plan prevé a adquisición de 360 lámparas rodantes de luz fría, 200 bisturís eléctricos que sumarán a 145 padiolas articuladas. Por último, desenvolverase un programa de formación específico para profesionales médicos e de enfermería de atención primaria. Trátase de dotalos dos coñecementos e habilidades para asegurar que esas intervencións se realizan baixo os máis altos estándares de calidade. Ofreceránse obradoiros intensivos de 8 horas de duración para adquirir habilidades profesionales na realización de suturas e procedimentos de cirurxía menor, técnicas de anestesia local, identificación do material cirúrxico e os aspectos médico-legais relacionados con estas prácticas. Logo da aprobación hoxe polo Consello da Xunta, a Consellería de Sanidade comenzará o desenvolvemento do plan, comenzando xa antes deste verán coa súa puesta en marcha en 2 dispositivos, o Centro de Saúde Peregrina de Pontevedra e o CIS de Saúde de Lugo. O desplegamento realizarse de forma progresiva e o objetivo é que estea operativo en todos os servicios de atención primaria no ano 2029. É un paso máis pola aposta da Xunta por fortalecer a atención primaria como pedra angular do sistema sanitario público, con unha maior capacidade para resolver
os problemas sanitarios da poboación desde a proximidade e desde a accesibilidade e con maior capacidade de desenvolvemento para os profesionais sanitarios. Moitas grazas pola vosa atención. Se tedes alguna pregunta. Sí, quería preguntar se vai ir acompañado de algún tipo de reforzo de persoal, tendo en conta que precisamente en primaria unha queixa habitual é a sobrecarga de traballo. Gracias. Vamos a ver, de entrada non está definido se vai aumentar o personal ou non. En primer lugar, estos se vai iniciar nos dos estudios pilotos, tanto en Lugo como en Pontevedra, e esos centros han sido seleccionados en función de que conten a día de hoxe con as características imprescindibles para levar a cabo este tipo de plan. Hola, bo día, conselleiro. Quería preguntarlle sobre outra cuestión neste sentido. Outro día na súa visita á Valedora do Pobo facía mención a que están traballando nunha reforma dos protocolos para a seguridade do persoal sanitario das diferentes áreas sanitarias. Queríalle preguntar se hai algunha data concreta ou se traballan con algún marxe de tempo para que se foda facer esta reforma e se ademais vai ir acompañada dun incremento do persoal que achegue esa seguridade para o persoal sanitario. No marco tamén de que están metendo presa desde as diferentes sindicatos do eido da sanidade. A revisión e actualización dos protocolos de actuación son as que terán que definir se hai que aumentar ou non o personal dedicado á seguridade. Esa revisión se está facendo tanto a nivel de cada área sanitaria como a nivel da Consellería de Sanidade, que se está mantendo unhas reunións con diferentes persoas implicadas, entidades ou implicadas, corpos e forzas de seguridade do Estado, colexios de médicos, de enfermeiras, técnicos de transporte ausente, profesionales sanitarios que traballan en urxencias hospitalarias. De acordo? Entón, a nosa intención é modificar tamén a Lei de Saúde, eso hai que llevar ao Parlamento. Me imagino que unas semanas xa está preparado para vir aí. Estará preparado unhas semáns para ir ao Parlamento, nunhas semanas. Sí, semanas. Vale. Sí, sobre esta cuestión que comentaba Bea de aumentar o persoal, digo porque precisamente estes días coñecíamos as queixas do persoal do Hospital da Costa que din que non teñen persoal para facer fronte a determinadas urxencias e que teñen que derivar pacientes precisamente a Lugo. Vamos a ver, en relación a déficit de profesionais sanitarios, é un tema que levamos meses falando del. Un problema generalizado, un problema que non se poden fabricar profesionais sanitarios un día para outro. De acordo? O que facemos nós é, con o que temos, asegurar a asistencia en todos os niveles da Comunidade Autónoma de Galicia. E, por outro lado, estuvimos facendo presión sobre que o Ministerio de Sanidade, que é o responsable realmente de que haya máis profesionais sanitarios, aconsellándoles tomar unha serie de medidas, Algunas se tomaron, como foi a modificación de selección do sistema MIR, outras todavía non, como é a posibilidade de aumentar a edade de xubilación hasta os 72 anos, facilitar a acreditación de máis centros para poder realizar formación especializada, nada máis, o sea, con o que temos, nosotros gestionamos o que temos, el Hospital de la Mariña tamén, a asistencia está garantida, si puntualmente hai que trasladar a un paciente a Lugo, pois hai que trasladarlo, a cousa así. E despois estamos tamén pendentes de a resolución nunha convocatoria de empleo, de consolidación, tanto un concurso de méritos como unha OPE, que al final veremos como queda o panorama en todo referente a hospitais comarcais, que esperemos que quede mellor do que está a día de hoxe. Boa tarde, conselleiro. O helicóptero 061 con base en Santiago leva 3 semanas inoperativo. Esta Semana Santa, ca alta ocupación e desplazamentos que se registraron na comunidade, este servicio estuvo fora de funcionamento e aínda hoxe seguimos pendentes da súa reparación. Son xa varios os episodios similares e a Xunta sancionou a concesionaria e quitoulle o contrato. Que medidas aplicará a Sanidade sobre este novo incumprimento e como pode o Goberno de Galicia garantir a asistencia en emerxencias sen recursos como este? Gracias. Muy bien, efectivamente, desde comenzos de mes de abril, o helicóptero medicalizado con sede en Santiago de Compostela está averiado, ten unha avería importante. Esta Consellería de Sanidade estamos intentando agilizar
o máximo que é a resolución deste problema, tendo en conta que xa se rescindou o contrato do que la anterior empresa, unha empresa que ten moitas penalizaciones por falta de responder realmente ás necesidades que temos. Creo que son 80 expedientes que están abertos, creo que se resolveron xa 16, creo que a empresa xa ha sido condenada a indemnizar a la Consellería de Sanidade con, creo que son 145.000 euros. Estamos a traballar en una nueva legislación de un nuevo servicio e estamos facendo as cousas o máis rápido que podemos. Sí, boas, conselleiro. Falaba antes o presidente de datos de vacinación no persoal sanitario rondaban a metade dos datos máis baixos entre todos os colectivos que mencionaron. Na súa opinión, cal pode ser o motivo deste dato tan baixo, o acto como a vacinación entre os profesionais, e como poder incrementalo? Moitas gracias. Vamos a ver, o motivo probablemente sea a saturación de todo o que son os centros de vacinación dentro do personal sanitario. A xente vai perdendo o que o medio respeto a estas enfermedades e, nos hemos intentado facer unha campaña dentro dos profesionales sanitarios para aumentar esas cifras. Eu, de feito, perdí unha aposta con a directora xeral de Saúde Pública al respecto, porque eu creía que facilitando al máximo a vacunación dos profesionales sanitarios en sus centros de traballo iba a aumentar. Non foi así, non sempre se gana. Pero, insistir en la necesidade de vacunación, moita educación sanitaria e analizar tamén, probablemente agora que vamos a tener os datos completos de cuáles son os colectivos que máis se vacunan, cuáles son os que menos se vacunan e a partir de aí tomar decisiones. Sabemos que en atención primaria se vacuna máis que en atención especializada e tamén sabemos que as mulleres se vacunan máis que os homes. Pero habrá que ver área sanitaria por área sanitaria e ver que ha pasado. Por algunas áreas sanitarias a cobertura de vacunación dos profesionales sanitarios es moi elevada. Por exemplo, en La Coruña. ¿Listo? Muy bien. Bos días, presidente. Bos días. A 2 días do debate de Estado de Autonomía, eu quería preguntarlle como afronta esa cita, se vai a ser máis un balance ou máis unha mirada cara ao futuro que ahora o que queda pendente de legislatura. Gracias. As dúas cousas. Lóxicamente, hai que facer un balance pasado un ano diante do Parlamento, porque creo que tamén é parte do que debe facer un goberno que quere rendir contas e, por lo tanto, había compromisos cos que nos presentamos ás eleccións e, por lo tanto, compromisos que deben ser cumpridos. Explicarei todo aquilo que comprometimos a facer e temos que facer o seu estado de execución e, lóxicamente, tamén propostas que queremos levar a cabo durante o que resta de legislatura. Pero eu, por dar unha sensación xeral tamén que intentarei transmitir durante o debate de Estado de Autonomía, é a sensación da normalidade dun goberno que cumpre cos seus compromisos, aprobamos os orzamentos en tempo e forma, rendimos contas, un debate de Estado de Autonomía cando levamos un ano de legislatura parece o lóxico, non eludimos ademais o control parlamentario e rendimos contas onde hai que rendilas. Por tanto, eu agardo que sexa un debate útil para os galegos e, ao final, dende logo, eu explicarei cal é as ideas e a intención do Goberno da Xunta de Galicia e, de verdade, que agardo que os grupos de oposición veñan con mentalidade constructiva. Por suposto que haberá fiscalización, é o seu papel, por lo tanto, é perfectamente entendible que haxa, pero tamén entendo que haxa algo máis que o que eu percibín este ano, que é o poñerse de perfil e moitas veces non saber cal é a opinión dun grupo e o non polo non sistemático do outro grupo, do grupo mayoritario. Por lo tanto, espero que, si estos son os dous modelos que se van a ver, que a xente os perciba claramente, pero agardo que, aínda que sexa de un xeito excepcional, os grupos de oposición veñan con mentalidade constructiva, aportando o grupo de goberno e que haxa propostas de resolución nas que podamos chegar a acordos.
Ola, presidente, que tal? Moi boas tardes. Eu quería pedirlle unha valoración ou un pouco a súa reflexión pola morte do Papa Francisco sobre o legado, a súa influencia na sociedade galega. Se pode ser en castelán. Moitas grazas. Sí, bueno, empezaba esta comparecencia lamentando en nombre del Gobierno de la Xunta de Galicia su fallecimiento, el fallecimiento del Papa Francisco, y explicando mi convicción de que, por encima de creencias religiosas, es una figura que suscitaba un aprecio general, no dejaba indiferente a casi nadie y, por lo tanto, creo que el sentimiento de pesar por su muerte es el mayoritario en la sociedad gallega. Decía también que lamento, desde luego nuestra intención era volver a intentarlo para el Xacobeo del año 27 y, por supuesto, lo haremos con el nuevo Papa, la intención de que visite Galicia y de que en lo que se ha convertido a día de hoy en el gran centro de peregrinación de la cristiandad, que también trasciende incluso a la religión católica, y lo vemos todos los días en la procedencia y en las motivaciones de los miles y miles de personas que están llegando a Santiago estos días. Creo que la presencia y el respaldo de la visita del Papa en Santiago creo que será fundamental. Creo que además un Papa con origen argentino, con las conexiones que además tiene Galicia con ese país, establecía unos vínculos todavía más estrechos. Por lo tanto, lo echaremos mucho de menos, agradecemos su labor y resulte quien resulte elegido, estoy seguro que la sociedad gallega celebrará muchísimo si puede estar aquí en Santiago en el año 27. Boa tarde, presidente. Tamén con motivo do falecemento do Papa, quería preguntarlle se cree que resulta preciso reflexionar ao fío do seu pasamento sobre algúns dos asuntos sobre os que máis predicou, como a súa denuncia á crueldade de Europa que a inmigración e que a acollida de menores non acompañados, hoxe que o debate en torno aos menas trasladados á península dende Canarias ou Ceuta é especialmente virulento na política nacional. Gracias. Sí, bueno, o Papa expresou efectivamente a súa preocupación, era unha preocupación recurrente e ademais é que creo que exercía perfectamente o papel que tiña que facer a cabeza máxima da Iglesia respecto á necesidade de solidaridade e acollemento, que o mesmo que intentamos, hoxe mesmo había un acordo nese sentido na Xunta de Galicia, e aumentamos moito os fondos da Xunta de Galicia no acollemento de menas, na axuda a inmigrantes nestes últimos anos. Non me terán nunca escoitado, nin a min, nin a ninguén do meu goberno, decir outra cousa que Galicia ten que ser unha terra acolledora, xa que durante moito tempo foi unha terra que necesitaba acollemento nos lugares onde hubo que emigrar. Por iso insistimos tanto na necesidade de que isto estea realizado dun xeito ordenado e planificado para poder facelo ben. A última ocasión que tiven de transmitir isto foi o ministro responsable, o ministro Torres, e agardo que tomara nota. Galicia nunca se vai negar a acoller inmigrantes, nunca se vai negar a acoller especialmente menores acompañados, sempre cando se realice de xeito planificado, porque que senón é imposible, planificado e financiado. Por tanto, posturas que teñen algúns dicindo que non hai por que facelo, eu digo que sí, aquí en Galicia hai que facelo, se pode facer, pero se temos os medios, senón non o poderemos facer e teremos que poñerlo de manifesto. Bo día, presidente. Aproveitando que hoxe levan un acordo sobre os polígonos agroforestais, quería falar tamén ou preguntarlle tamén sobre o tema do eucalipto, non? Vemos de ver que, a pesar da moratoria vixente, hai un número importante de plantacións ilegais que están, bueno, as que se lle impuxeron multas, un aumento das hectáreas ao eucalipto. Bueno, esta moratoria vai rematar a final de ano. Algúnas entidades, incluso do sector forestal, están a pedir que esta moratoria continúe durante o resto da década, cando menos. Entón, a pregunta é se desde o goberno galego teñen intención de continuar coa moratoria do eucalipto, e se fan un balance autocrítico ou se pensan que son necesarias algún tipo de medidas coercitivas para que esta sexa máis efectiva e que non haxa esas plantacións ilegais. Moitas grazas. Sí, bueno, en primer lugar, resulta curioso, ¿no? Algunhas organizacións que
na mesma comparecencia pública son capaces de decir que a moratoria non vale para nada e que ao mesmo tempo que a moratoria ten que manterse. Por tanto, a ver se nos poñemos de acordo nas cousas que se sosteñen. Saben de sobra que hai un prazo para decidir o mantemento ao levantamento que é a finais deste ano e, por lo tanto, lóxicamente, o Goberno galego lle toca tomar esa decisión e valoraremos todas as circunstancias que concorren. Primeiro, que é unha especie forestal que supón o sustento de moitas familias, isto hai que decirlo, e que ao mesmo tempo esta especie ten que convivir e temos que fomentar, ademais, a existencia de especies autóctonas, como estamos facendo, que a día de hoxe, por certo, ocupan máis superficie que as frondosas, as autóctonas, que o eucalipto. Dito isto, cando as plantacións ilegais, por suposto, hai que perseguir todo isto e sancionarlo. Vostede mesmo decía que hai medidas coercitivas e multas que se impoñen. O desexable sería que se cumprir a lei é cumprir o que está establecido neste período que hai ahora mesmo de moratoria respecto ás plantacións. Mentras non se faga isto, os que incumplan que saiban que terán en riba o peso da Administración multándolles e, a partir de aí, durante este ano, tomaremos unha decisión vendo todos os intereses en xogo. Sí, boa tarde, presidente. Eu queria preguntar sobre ese acto na Cidade da Cultura da semana pasada. Surdiron diferentes críticas. Non sei se pensa que se foi axeitado o formato ou se podería ter feito de outro xeito. Por outra banda, o Bloque xa avanzou que pediría polo Parlamento os custes deste acto. Non sei se pode aclarar, dar a cifra nesta rolda de prensa. Moitas gracias. Sí, non teño a cifra, por suposto que se pide se facilitará. En todo caso, é curioso, non sei exactamente o que molestou a oposición, que podía estar e non estivo, a falta de respeto que de algúns manifestantes, de algunhas manifestacións, respecto a ese acto, onde había sociedade civil que estaba ali voluntariamente, foi invitada e aceptou, e non sei se o que lles molesta é que haxe un goberno que cumpre e que quere dar contas tamén á sociedade civil de como está ese cumprimento, ou que realmente, pois, que os grados de execución de moitos acordos que son moi notables e moi altos que se poñan de manifesto entenden que vai en algún tipo de detrimento ás súas políticas, non entendo moi ben que o que lle molestou a oposición, que non estuvo ali porque non quiso, por lo tanto está moi ben non ir e despois protestar, pero bueno, soubo ausencias tamén na sinatura de acordo histórico coa lei do litoral, non entendo moi ben esta oposición que se dá de baixa dos actos e despois os critica. Mire, ese é un problema que ten a oposición. Eu alegro moitísimo de rendir contas á sociedade civil como fixemos a semana pasada e de poder rendir contas esta semana no debate do Estado de Autonomía e iso creo que ten que facer un goberno responsable que ademais creo que ten un balance que pode ser exposto con rigor e hasta con orgullo. Boa tarde. Tamén sobre este mesmo acto, quero lle preguntar como defende, cales son os argumentos para facer esta rendición de contas, como vostede di, a través de testemunhas nas que había cidadáns que estaban agradecendo cuestións que realmente son dereitos xa adquiridos. Por outra banda, quero lle preguntar se é algo que se vai repetir, se hai unha previsión de que sexa un acto anual e tamén se non tería máis sentido que o acto organizase o partido e non a Xunta. Gracias. Era vou insistir, era un acto para facer un balance do que fixo o Goberno, por lo tanto, isto organizado dende o Goberno. Despois, as persoas que estaban ali estaban voluntariamente, tanto as que foron invitadas como as que foron invitadas e non foron, e, por suposto, as persoas que falaron. Por tanto, pareceme, en fin, non... o digo, por algunhas manifestacións que estuve escutando estes días, casi unha falta de respeto hacia esas persoas que as cousas que se daban a entender. Eu pido un respeto para as persoas que voluntariamente queren poñer de manifesto a súa impresión respecto de medidas das que consideraron que lles mellorou a vida, que para eso está un goberno. E respecto a si se vai repetir, pois mira, non sei, creo que un ano de goberno merecía un balance, unha dación de contas, que iso foi o acto e non me plantexo se isto se vai facer ou non. Logo, vendo o que lle molesta a oposición e o moito que falan del, se eu pensara dun punto de vista partidario, casi me animaba a facelo máis veces, pero como estou pensando como presidente da Xunta de Galicia, non teño unha previsión ao respecto.
Que tal? Bos días. Quería preguntar porque fixo unha neurocientífica Sonia Villapol, que traballa no Medical Center de Houston, unhas afirmacións respecto ás afeccións respiratorias que pode traer a planta de Altri en Palas, debido, obviamente, ás estruturas, ás chimeneas grandes e ás emisións que vai a facer, que ela comentaba que vai ter incidencias respiratorias en parte da poboación que vive na contorna. Falaba de POP, asma, problemas respiratorios. Non sei se os técnicos da Xunta valoran esta situación ou a van a evaluar no futuro. Gracias. Mire, non coñezo esas valoracións. En todo caso, volvo a desa persoa, desa médico a que vostede se refería. En todo caso, volvo a insistir, reivindicar o labor dos técnicos da Xunta de Galicia, dos máis de 40 que asinaron nas súas respectivas competencias e responsabilidades a validación desa día, igual que fan con todas aquelas, e tamén coas que entenden que non cumpre, pois non teñen autorización, non teñen esa día. Por lo tanto, eu volvo a transmitir esa tranquilidade e supoño que, igual que hai esa opinión, haberá outras que pensen todo o contrario, pero, lóxicamente, a quen me debo remitir, e me remito con todo o convencemento da profesionalidade dos técnicos da Xunta de Galicia, que son profesionais e o son moito, e expertos en cuestións que foron ali analizadas e que decidiron que era un proxecto viable. Moi ben, moitas gracias.